Presencia nesta roda de prensa. O que hoxe queríamos facer, coincidindo xa unha vez que entendemos que se está no proceso de desescalada, que se está poñendo de manifesto diante do Goberno da Xunta e diante do Goberno Central a situación económica dos distintos sectores, que no día de onte asistíamos á apertura dos mercados de gando, que se anunciaba xa a posta en funcionamento de medidas para a apertura do turismo en España. Entendemos que é un momento de poñer de manifesto unha situación moi grave que están a vivir 7.800 familias galegas que viven profesionalmente da produción de carne, que xestionan máis de 220.000 hectáreas de zona desfavorecida e de montaña, zonas onde hai un despoblamento e unhos riesgos ambientales importantes agora cerca que empeza a campaña de loita contra o lume, que facturan máis de 160 millóns de euros na produción de carne e que xestionan unha cabaña gandeira de máis de 220.000 vacas que están a vivir unha situación non só de falta de ingresos para continuar ca súa actividade, senón dunhas pérdidas que se van a acumular ao longo do ano se non hai un cambio de circunstancias que podemos cifrar nun valor de 36 millóns de euros de pérdida, sin contar o que significaría un direito básico que como traballadores teñen todos, calquer autónomo, calquer traballador dunha empresa que pola situación da crise se pudo acoller a un ERTE ou pudo ter direito a un reembolso económico se como autónomo facturaba menos do 75%, pois aquí non só non vamos a ter direito a estas prestacións de axudas, senón que manter as explotacións a 31 de diciembre lle vai supoñer a cada gandeiro, aparte de non cobrar nada, tirar de aforros ou de créditos por un valor de máis de 7.000 euros para poder garantir a alimentación desos animales. Non hai razóns económicas que xustifiquen a caída de máis de 200 euros en cada becerro, non hai ningunha razón de mercado que xustifique que toda a crise económica se descargue no eslabón máis débil que é o da explotación, non hai razóns que podan explicar a falta de compromiso político para nunha situación de crisis desta gravedade que está golpeando as explotacións que xogan un papel territorial e medioambiental importante en Galicia, se cuestione, se agrave este problema cuestionando o papel do propio consumo de carne, cuestionando o papel das propias explotacións familiares. Ante esta situación, anunciamos que vamos a poñer en marcha unha exixencia inmediata ao propio Goberno da Xunta para que, dentro das ferramentas das que dispón dese fondo de emerxencia que ten habilitado de máis de 100 millóns de euros, dos propia xestión dos fondos europeos de máis de 22 millóns que lle permita a Unión Europea destinar as medidas de COVID-19, que se xenere unha axuda directa a estas explotacións para compensar como mínimo o que é a pérdida de ingresos, a pérdida, o coste de manter as explotacións polo menos hasta o 31 de diciembre, esperando que no novo ano haxa unha recuperación de mercados e haxa unha recuperación de precios. Galicia non pode permitir que estas explotacións desaparezcan, non podemos permitir un doble discurso de que durante a pandemia éramos un sector estratégico e imprescindible e que neste momento podamos asumir, mirando para outro lado, que non só non teñen ingresos, senón que teñen un coste de pérdida anual que, como digo, supera os 7.000 euros por explotación. Creemos que existen ferramentas para poñer en marcha de xeito inmediato. A primeira delas é articular unha axuda directa por explotación ou por vaca nodriza que poda garantir que ningunha destas 10.700 explotacións
teña que cerrar por o grado de endeudamento. En segundo lugar, creemos que é imprescindible poñer en marcha as garantías de que os precios respondan á situación real de mercado. Non pode ser que o coste da crisis ou da caída do consumo na restauración descargue única e exclusivamente naqueles que non teñen ingresos. E, polo tanto, creemos que, aparte de poñer en marcha medidas para recuperar o mercado, para darlle transparencia, creemos que é necesario salvar esta explotación ca axuda directa. Hoxe denunciamos a situación, cuantificamos as necesidades e empezaremos unha campaña para lograr que este compromiso, que estou convencido que igual que hai sensibilidade para resolver os problemas da automoción ou das empresas electrointensivas, aquí estamos falando de 10.700 explotacións, polo tanto, todas con máis de 2-3 membros, en zonas que todos consideramos imprescindibles garantir, que é o interior de Galicia, da montaña de Lugo, de Coruña e de Ourense, e nunha situación de que están pagando unha crisis da que non son responsables. Creemos que, máis alá das medidas de mercado, poñeremos tamén de manifesto a doble moral que supón aprobar pola mañá un real decreto que diga que é ilegal pagar por debaixo de costes de produción e ver como neste momento en calquer páxina oficial da Xunta e do Ministerio se cuantifica oficialmente que a produción dun quilo de carne costa entre 5,05 e 5,37 euros quilo e que os pagos mellores de terneros de suprema de alta calidad en Galicia non pasan dos 4,20. Por lo tanto, pola vía de costes, a propia administración ten cuantificado e reconocido esta caída de precios de máis dun euro por kilo de carne, por lo tanto, máis de 200 euros por becerro, o cual significa que os gandeiros de carne non só non teñen garantizado o salario mínimo interprofesional, senón que cada mes teñen que poñer cartos dos seus aforros, se os teñen, ou quitar un crédito para alimentar o gando. Esta situación, pospuñemos que acabara a situación onde a prioridade eran as medidas sanitarias. Desde hoxe, o goberno tendrá que retratarse se os gandeiros non son colectivo a protexer, non son traballadores a garantizarlles uns ingresos mínimos e non son de aplicarlle aquel decreto que impedía que a nadie se lle pague por debaixo do que costa producir. Por lo tanto, creemos que estamos falando dunha cantidad asumible, apenas 36 millóns de euros po que queda de ano. Oxalá non sea necesario chegar aí porque houberon a recuperación do mercado de xeito inmediato, pero creemos que temos que poñer en marcha estas ferramentas con fondos europeos e fondos propios para garantir que ningún gandeiro teña que cerrar porque non pode continuar nesta situación de endeudamento. Das propias tramitacións da política agraria comunitaria, das vacas nodrizas rexistradas solicitadas en Galicia, polo tanto, datos oficiales. Cando falamos dos costes de produción do Rengrati, fala de 5,05 kilo de becerro, ou cando falamos do outro estudio de costes do Ministerio de 5,37 do ECREA, son datos do ano 2017. Non fai falta explicar que actualizado sería incluso unha cantidad superior. Para aí estamos falando de cubrir costes de produción, non estamos falando nin de beneficio empresarial, nin do direito que todo traballador e todo empresario agrogandeiro ten direito a ter un marxen de beneficio. Estamos falando de que nunha situación de crisis, polo menos, que manter as vacas, manter os becerros, alimentar o gando, non significa un grado de endeudamento. Podemos soportar, esperar a recuperación do mercado, que non temos a capacidade para seguir pagando. Todas as medidas que se tomaron neste sector foi pensando fundamentalmente na industria, ao permitir o almacenamento privado, ou permitir a conxelación das partes nobles do animal, por lo tanto, resolvéndolle un problema ao intermediario. Os márxenes de beneficios de matadeiros, salas de despiece
e distribución non se viron modificados, ningún consumidor encontrou no supermercado unha baixada significativa deste máis de un 27% de caída dos costes pagados ao gandeiro. Todos os gandeiros teñen un incremento de máis dun 10% derivado de ter que manter os animales máis tempos do necesario porque non hai retirada e, polo tanto, creemos que é unha situación que o silencio non pode ocultar un problema que en calquera outro sector estaría escandalizado. É impensable que en Galicia houbera 10.700 familias que foran todos os días a traballar, que a empresa non lles pagara e que eles lle tuveran que pagar á empresa por seguir mantendo o posto de traballo. Se non se permite en ningún sector, temos que poñer entre todos voz a un sector que durante toda esta pandemia a opinión pública e os ciudadanos se cansaron de valorar o traballo de garantir o abastecemento sin especular cos precios e que neste momento estás empezando a xenerar unha situación que non se dá mantido no tempo. Situacións, un mercado para que funcione ten que haber oferta e demanda. A situación que se deu neste momento era que o intermediario, ben fora o tratante, ben fora o matadeiro, che facía o favor de sacrificar o animal, pero eras incapaz, se en ninguna época do ano eres capaz de negociar precio, nestas moito menos. Hai unha baixada significativa de máis dun 10% no precio das canales de ternera galega e ternera galega suprema, e no resto de vacuno que non está dentro de ternera galega prácticamente o precio era arbitrario, bastante tiñas con que che sacaran o animal da casa xa fora de peso e sin mercado. Non ten nada que ver iso co que pasou no consumo. É certo que as partes nobres están neste momento almacenadas para volver salir ao mercado aos mesmos precios que tiñan, porque non está habendo unha oferta de chuleteros e de solomillos na distribución a baixo precio. Non olvidemos que eses 200 euros que se lle baixou ao gandeiro é prácticamente o valor desas dúas piezas nobles en cada becerro. Síguese mantendo os mesmos precios que antes da crisis. Houve unha salida moi importante de vacuno e de vaca de desvelle para países do Mediterráneo, por lo tanto non está habendo un gran estocaxe e a recuperación vai ser moito máis lenta do que nos trasladan as autoridades. Onte se abriron mercados como de Silleda, onde houve unha terceira parte dos animales que hai nun martes normal e unha caída de máis dun 37% do precio medio con respecto á última subasta. Por lo tanto, non se compadece o mercado do consumo e do PVP da distribución ca desfeita que se está facendo no sector primario, neste caso nos gandeiros. Se crea a sensación de que non fan falta animales, que bastante favor che fan con sacalo, co cual é unha forma de xenerar un precio artificialmente de baixa. Por lo tanto, si públicamente nos estudios do Ministerio un kilo de carne costa como mínimo solo a alimentación e a amortización 5,10 ou 5,30 dependendo dos estudios, en ningún caso hai precios que se lle paga ao gandeiro das mellores calidades de Suprema que pase dos 4,20, se está asumindo de forma oficial que o gandeiro ten que poñer cartos para poder seguir mantendo a explotación. E ao mesmo tempo, neso se combine con algo que eu non encontro a palabra para descalificar o cinismo do último informe da Comisión, que mentras presenta como un éxito a firma dun acordo co Mercosur para traer ingentes cantidades de toneladas de Argentina, de Brasil, de macro explotacións industriales, cuestiona o papel do consumo de carne, da explotación familiar, e que, por lo tanto, non facer nada agora é unha complicidade directa para facer unha reconversión brutal dentro do modelo de explotación familiar, porque nós estamos falando aquí non de producións industriales, estamos falando dun modelo de ganadería que ligue prado, vaca, becerro.
de gandeiros que viven da carne en base a xestionar territorio, hectáreas, máis de 220.000, xestionar nais, máis de 217.000, e xestionar becerros que van ao matadeiro, máis de 140.000. Ese é o modelo do que estamos falando. E, polo tanto, ou salimos ao rescate e exiximos as mesmas medidas económicas que se están tomando e se viñeron tomando con outros sectores, ou empezaremos a ser conscientes de que hai unha reconversión encuberta que se vai facer ca complicidade do goberno. Partimos de datos oficiales. Cando falamos de os costes de produción que establece o Rengrati en 5,05 kilo canal, estamos falando do ano 17. A nadie se lle escapa que todos os costes desde o 17 a día de hoxe, 3 anos despois, son maiores, pero preferimos coller unha fonte oficial que é unha de cálculo propio. Cando falamos que, según o ECREA, que é outro de explotacións, a Red Nacional de Renta por Explotación fala de 5,37, fala tamén dos datos do 17. Cando falamos de 10.700 familias, estamos falando do número de solicitudes que cobraron por vacas nodrizas na PAC do ano pasado. Cando falamos de que xestionan máis de 220.000 hectáreas, son a media das hectáreas que hai por explotación en Galicia das de carne. Estamos falando das profesionales, das que viven desto. Non estamos falando de jubilados que teñen 3 ou 4 vacas e viven da pensión. Estamos falando dos que viven en exclusiva da carne. Cando falamos de 217.000 vacas nodrizas, é as vacas polas que se cobraron a axuda directa por vaca de carne. Cando falamos de 141.000 terneiros sacrificados, son os datos oficiales do Instituto Galego de Estadística dos animales terneros sacrificados o ano pasado. E cando falamos de a facturación do conxunto do sector da carne de máis de 160 millóns de euros, é ligado aos datos da produción final agraria do ano pasado. Cando explicábamos eses 36 millóns de euros, é comparando o que se está pagando ahora neste momento por terneiro e por vaca de desvelle con respecto aos mesmos precios do ano 19. Por lo tanto, achacables ao que podemos estar falando da pandemia. Non entramos nin siquiera a discutir se o precio que había xa no ano 19 era un precio anclado no pasado que non se adaptou aos costes de produción. Por lo tanto, estamos falando de que neste momento un gandeiro de carne, se se manteñen as actuales situacións de mercado, vai ter que poñer a final de ano unha media por explotación de 7.000 euros, collendo como explotación media aquela que teña 20 hectáreas, 25 nais e venda 20 becerros. Por lo tanto, estamos falando da media desas 10.700 explotacións.